foron compostas nos primeiros anos da década de 1900, xa en 1901, hai algúns bosquexos, sobre todo da primeira peza, Reflexos na auga, e a versión definitiva escribiuna en 1905. Curiosamente, esta primeira peza reconstruíuna completamente, non estaba contento, fixe unha reconstrucción completa, quedou satisfeito, e a estrea foi a principios de 1906, precisamente por un pianista catalán, Ricard Viñes, que, bueno, un dos grandes pianistas desa época, que estrenou varias obras de Debussy e de outros compositores impresionistas. Básicamente, do estilo que incipiente este de Debussy, destacar a mezcla de escalas exóticas moitas veces, as pentatónicas, as hexátonas, coas que entrou en contacto nunha exposición universal de París de finais do século XIX, quedou abraiado por estes novos sonidos, e logo tamén por unha tendencia cada vez máis a unha ausencia de desenvolvemento na música. A música convertese en pequenas maxes, pequenos fogonazos, pero que non teñen unha continuidade, digamos, no estilo alemán, de que exponemos un motivo, isto marca toda a peza. E aquí nesta primeira serie de imaxes empezamos a ver este estilo. E xa, na seguinte obra que escoitaremos, o primeiro libro de preludios, primeiros 12, porque realmente escribiu 2 libros, con 24 preludios, un pouco homenaxe a Johann Sebastian Bach, igual que fixera despois Chopin. E nesta obra, que probablemente sexa a produción máis importante de Debussy para piano, xa vemos claramente o estilo diferenciado e novedoso que creou Debussy, e que converteu-no, probablemente no compositor máis importante deses anos, que cambiou completamente a historia da música. Son obras que precisamente reflexan un instante, unha idea, motivos que aparecen, desaparecen, incluso momentos que quedan como permanentemente estáticos, que non van a ninguna parte, están aí simplemente porque sí, como pode ser o número 2. Aparte de toda esta historia técnica compositiva, digamos, son obras dunha beleza espectacular e unha intensidade moi especial, non? Dicir que foron compostas máis ou menos en 1910-1911, e a súa estrea non foi seguida, digamos, estrenáronse como algúns un día, outros días outros, realmente non se sabe cando foi a primeira interpretación seguida, non? Dos preludios, que hoxe en día é unha cousa que se fai moi habitualmente. Nada máis, espero que os disfruten. Moitas gracias.
Thank you.